pisada castaña é unha práctica centenaria, típica daqueles territorios de interior onde abunda o castiñeiro. Desde hai uns anos, a veciñanza de Purdeus, unha pequena localidade do municipio de Parada de Sil, está a recuperar esta tradición. A festa recrea precisamente a pisada castaña, unha labor coa que se preparaba para ser conservada e poder consumila durante todo o inverno. O froito colocábase no sequeiro, un edificio destinado exclusivamente a esta tarefa. No seu interior deixábase secar durante varios días. Unha vez secas, hai que meter as castañas nun saco que se golpea contra un tronco de madeira, o pisón. Despois pásanse pola criba para eliminar os restos. E como non hai festas en mesa, despois da recreación chegaba o momento no que veciñas e veciños compartían xantar cos visitantes.